Celia saberá apreciar o manager que levo dentro e conseguir un grupo para esa actuación, xa veredes. E a quen pensas traer? Sorpréndenos. Non sei que esa atracción chamoleira, pois. Farroca agraria, home. O encaixe. Que vos parece un programa sobre o encaixe? Moi boa idea, Chano. A mí non me parece tan boa. E por agora rematamos con a palillar. Que desastre. Sí. Parece que metiches bastante a pata. Con moito estilo, pero... Culpa é túa. Miña. Non se pode facer un programa sobre encaixe sen ter nin idea de encaixe. Marta ten razón, María. Tiñas que ensinar a palillar. Podíalo facer pola radio. Sí. A ti que dis? Eu na radio. Sí. Pintou el. Pois eso, dar clases de palillar. Benvida ao noso programa. Damos paso xa a primeira chamada. Hola, con quen falamos? Bos días, son Rosa. Ai, hola Rosa, que tal estás? Pero isto non son o Leira Bailadila. Como que non son? Este é o grupo estranxeiro, non é o grupo estranxeiro. Lera Boys é un grupo de homes que fan estritis masculinos. E que queredes que faga? A estas alturas non vou desconvocar a actuación, digo eu. É a primeira vez que un programa de radio portugués ten tanto éxito. Que facemos agora? Está claro, Chano. María ten que volver. Sí. Ai, hola, nano, dime. Que? Como que non poden vir? Que? Pero como non van vir, no? Que dis que non poden vir os boys, ó. É que teño unha xira polo estranxeiro, hai unha cláusula no contrato que di... Mira, Ladislao. Ti é o animador artístico deste consello, así que fai o que queiras e soluciona o problema. É que sexan sexy boys. Bueno, iso é o que quere ver a Vilanteira. Queremos que fagas un programa diario. Eu un programa diario. A ver que dis. É que vou dicir? Terei que dicir que sí. Perfecto. Quen son? Son do cine. Van facer unha película aquí en Porto Sá. Os peixes. Si, xa verás que logo xenche isto de actores. Ademais de actoras tamén, Un desembarco de Xurel. Que xurela. Son estrelas. Porto Sá vai sair nunha película. Hai botas na terra. Claro que está na terra, Melgacho. Veñen ver a rodaxe en vivo, como a nós. Tamén os xurelos viñan vivos. Parece mentira o traballo que dá montar unha película, Sí, non? Que tal? Ben, canto tempo levan aquí os da rodaxe? Levan toda a mañá descargando cables e focos e todo eso. Porque esperas o teu Jeremy Irons, lá. Non, Mangui, non espero actor ningún. Vou a ver se chegan os amigos que veñen pasar uns días a Porto Sá. Ajá. Aí veñen. Mira. Que tal? Que tal a viaxe? Ben. Dame 2 biquiños. Que tal? Hola, que tal? Moi ben. Que sorpresa levei cando me chamastes. Que cambiado está todo. Pero non perdeu o seu encanto. Había ben tempo que non nos viamos, Imos? Sí. Veña. O tempo non vai dar para moito. Pero Porto Sá está convertido nun plató de cine. Mira que manda carallo, Está che Hollywood, meu, Hollywood.
Eu arrío, Vale. Vou levar un destes xaponeses para os calamares. Vas de pesca entón outra fin de semana e ver isto. Non habendo nada mellor que facer. Debías coller moza, home, para pasar o tempo. Ai, as mulleres. Faleiche de Rita? A Rita era aquela moza túa no catecismo, non? Ok, Rita foi a que coñecín a fin... Non, minto. Fui Jenny. A desta fin de semana fui Jenny. Rita foi a da semana pasada. Jenny. Sí. E canto che levou Jenny? Ok, E de Mari? Faleiche de Mari, unha muller apaixonada, se queres, pero un poquinho absorbente para min, non? E quen quere compromisos con este corpazo, non? Se chama, non estou, cuiches. Ajá. Traballo cumprido, Ladislao. Que traballo, fofitiño. Foronlle levar un traxe de augas aí a Pepe de Lajares, que non podía vir. Queredes unha propidiña, claro. Moi ben. Aí van, 5 veciños, repartidios. 5 pesos para os dous? Non teño máis descambiado, que lle vou facer? Es un tacaño, que facemos nas con 5 pesos, Iria, 5 pesiños ben administrados dan para moito, Mira, toma, sempre igual. Nós facendo de recadeiros e ti aproveitándote. Pero que... Firmaste algún contrato ou tendes convenio colectivo ou que? Ala, a correr por aí, que xa é tarde. Veña. És un abusón. A correr por aí, veña. Vamos daqui, Iria. Criaturillas. Feitos son. Dis ti, non? Ti levas trazas de ser máis que sique que teu pai, meu home. Si, ó. O xadrez. O desafío intelectual máis clásico e definitivo. Antes de empezar, teñoche que advertir que estudiei estrategia avanzada co mestre Grushenko. Grushenko acabou xogando partidas múltiples polos asilos de Moscova. Aí rematou a túa estrategia avanzada. Ai, sí? Pois prepárate para a miña apertura Grushenko. Prepárate ti para a miña variante Kasparov da apertura holandesa. É que parecen rapaces, ti mira por aí. Non, xa miro. Parece que o toman bastante serio, non? Home, en serio, hai que tomalo todo, che. Pero unha cousa é xogar e outra cousa ben distinta é preparar unha guerra. Hola, bons días. Hola. Que tal? Así non hai maneira de concentrarse. A miña variante Kasparov necesita silencio. Posnos uns cafés, Petróleo. Seguro. Pois este é Carlos e esta é Aurora. Que tal? Hola, encantado. Ele é Andrés, o xuíz de Portozás. Carlos foi profesor meu na facultade. Dábame clase de medicina legal. O famoso doutor Folgar. Berta fala moito de vostede. Tamén eu falo moito dela. Era unha alumna de matrícula. Si, iso non mo dixera. Unha que é así. E que xa lles ensinou a vila. Non, xa coñecen Portozás. Estiveron aquí hai uns anos, verdade? Foron uns días que nos deixaron moitos recordos. E pensan botar tempo por aquí? Un par de días. Pode que un pouco máis. Gracias, Suso, por nos contar o teu caso. A ver, que canción lle queres dedicar a Rosa? Non sei, algo romántico. Pois aí vai esa canción. E os que me esteades escoitando, recordo vos que o noso teléfono está aberto para oír as vosas historias. Sí, damos paso a outra chamada. Hola. Hola, María. Como te chamas? Saxitario. Pola voz pareces moi noviño. Sí, estou na flor da vida. A ver, a quen lle queres dedicar unha canción? A ninguén. Non teño a ninguén a quen lle dedicar unha canción. Eso soa moi triste. Sí. Estou tan só, sabes, tan angustiosamente só, tan xurídicamente só. Ninguén se debe sentir tan só, Saxitario. Eu sí. Ladislao vai máis pajar, Xurche que máis vai pajar. Non te podes desesperar por eso. Tes que pensar que todos nos sentimos sós algunha vez. É que sentíame tan vulnerable esta mañán que necesitaba falar. Claro, como estaba escutando o programa. Déixamo ir. A ver, dime, de que queres falar? Necesito alguén que enche este baleiro do meu corazón. A soidade perségeme como a un can. Ladislao, está finxindo a vos, Son guapos, son inteligentes, teño estudios superiores, é un negocio propio. Seguro que hai moitas mulleres dispostas a coñecerche, Saxitario. Só espero que... Parece Ladislao. Pois claro que el está buscando unha moza. Alguén a quen me entregar en corpo e alma, sobre todo en corpo, Gracias por participar no noso programa e por compartir os teus sentimentos Iria, con todos teño os unha idea. nosos ointes. Que che parece se lle escribimos facéndonos pasar por unha asmiradora? Vale.
Escribimos unha carta de amor e mandamos á radio. Agora vai saber el que é facerse ilusións. Isto é unha vinganza. Ladislao vai pagar por estafarnos, Vou buscar papel. Vai. A última vez que estivemos aquí non pudemos baixar á praia, acordaste? Sí, había mareas vivas. Que che pasa? Non te encontras ben? Non, Queres que volvamos pro cuarto? non, prefiro pasear un pouco. Enseguida estarei mellor. Non ten por que ser hoxe, Aurora. Non podo esperar máis. Onte a noite doíame tanto que non puiden dormir. Por que non me espertaches? E que ías facer ti? O doutor Vázquez chamou onte. Volveme dicir que debíamos probar con ese tratamento, non? Non quero máis tratamentos. Claro que se ti pensas que o debemos intentar. Non. Se ti non queres, non. Vou te extrañar moito. Xa o sei. Carlos. Que? Se non estás convencido, dimo e deixamos isto. Sí que estou convencido, muller. É que mirade para aí. Levan así toda a vida, che. Aí os tes. Amancio e Florencio. Karpov e Kasparov. Ese quen é, che? Ese non é daqui, non? No, ese é do equipo da película. Veña, vai mirar o que colgou ali. Aquí di que lle van facer prova a xente da vila. Buscan actores para a película. Van facer un cast. Logo, vamos supoñer se me escollen a min no casting. Escollen a min, vos sei na película tamén, non? Home, eu entendo que a rapazada estades así un pouco alterados con isto do estrelato, o glamour, as películas, pero a min, que queres que che diga? Xa me code de volta. Como petróleo, como que de volta? Non ti non sabías que eu traballei no cine francés? Mima, Celso Puga, o fantasma da ópera. Con Brigitte Bardot, che! Fixe unha película con Brigitte Bardot e tiñamos unha escena na que eu lle levaba as maletas a ela. Río que che dé a gana. O malo que eu saía de costas. Era o malo que non se me vía ben. Pero non houbo lombo como o meu na historia do cine francés. Non houbo cousa tal. Che. Vou acabar a película. Achegouseme a Brigitte e díxeme: Celso Chirri. Chamábame así, Celso Chirri. Tomamos unhas copiñas e tal. É que lle dixeras Che, un cabaleiro cala a boca con certas cousas, non te dispares. Se eu vou ir facer a prova esa para a película, xa verás. Ti vai, ou non xa o tes, non perdes nada. Agora, o tipo que entrou aquí tiña unha pinta de casa talentos que xa mirou para min dicindo: este. Que xa, non ves que ando ben facer a prova? Xa, Eu non, a min a dos cámaras dáseme mal. non tendes nada que facer. Non tendes nada que facer. Eu teño experiencia. E prácticamente son a personificación vivente do glamour, che. Ben se te ve. Non me tiredes do aire. Ben se verá cando fajan o casting ou que. Non imos ser os únicos, vais a montar unha que xa verás, tío. Surreal. Resenden ben. Porque son folios perfumados. A ver, escribe aí. Amado Saxitario. Non. Amado Saxitario é moi forte. Mellor, estimado Saxitario. A ver, despídete dunha vez. Estimado Saxitario, oín a túa mensaxe pola radio. Que máis? Creo que somos almas xemelgas. Almas xemelgas. Queres casar comigo e vir de lúa de mel a Disneylandia? Non te pases, Fito. Non, tes razón. Mellor así. Eu tamén me sinto soa e gustaríame coñecerte. Gustaríame coñecerte. Seguramente ti é o meu príncipe azul e podemos descubrilo ambos xuntos. Namorarse de Ladislao. Queres coñecer a tua princesiña? Que poña unha cita no programa de miña nai. Sí, pon cita a través da radio e quedamos. Sempre túa... E como firmamos? Brancaneves. Sempre. Túa... Brancaneves. E xa está. Que ben che saiu. Se escribires unha carta de amor antes. Non. E tamén como ia escribir unha carta de amor.
Agora pasámola limpo e mandámola á radio. Vais a ver ese quen somos nós, E xa, dali un pouco, en Hollywood, cheguei a gañar $24 diarios do noso señor facendo de extra nas películas norteamericanas. Eu é que sei, era carne de platón. Digo eu, Petróleo, os de Hollywood deberon trestañar moito, non, estes anos? Roxo, eso seguro. Dijo vos en 2 minutos como é o aquel do cine. Sí. Ti, o aquel do cine, ti, a mirada, non? A mirada é importantísima. Ti, agacha a cabeza. Así o viés, non? Mirada o viés, ollos bichos. E despois o aquel da voz, non? Nin grave, nin aguda, a voz adiante, non? Billy, bótalle de comer o porco do teu irmán, Billy. Xa está. Carne de platón. Roxo, o que pasa é que levas mal que me den o papel a mí. Eu non levo mal nada, Petróleo, que eu non son actor. Ni non quero ser tampouco. Va, lévalo mal. Vou ao baño. Vai, a ver se ali se che refrescan as ideas. A túa variante Kasparov está acabada, Mancio. Espera, que aínda che gardo dúas sorpresillas. E haberá que recoller estes cafés, non? Petróleo, a ver se miramos por onde andamos, ó. Fui o tropo, quen vai gañando? A dúbida ofende. A ver, a ver. Vaya, agora sodes 2 contra 1. É que eu estaba colocando as pezas, Xa vexo, xa. Petróleo, dillo ti. Ia coller o café, co trapo tirei as figuras. Non, Amancio, que dijo yo. Florencio non estaba facendo trapo ningún, Eu porque teño que creer eso? Que me di a min que non estades compinchados? Porque ou se fía de min ou non se fía, é cuestión de feche. Amancio, eu estaba recompoñendo a xogada. Sabes que che digo? Vai ser mellor que marchemos daqui. Tes razón. Neste bar non hai quen se concentre con tanto barullo e tanto movimento. Non fixen nada contra as regras do Ornum. Nada? Traes a este home a nosa casa. Coa súa pistola. Hola. Casa. Nada, viña porque se me acaba de avariar a antena da televisión. Eu pensei que non te importaría que vise a película aquí. Que va, senta. Acaba de empezar. Cada plano deses leva un día inteiro de rodaxe. Estiveches falando cos da película. Son xente moi simpática. Bueno, non me digas que te vas presentar ao casting. Non, home. Falei con eles por curiosidade. Ademais, xa teñen candidatos abondos. Sí, eso sí. Andan todos como atolos por facer ese con papel. Sobre todo Petróleo. E non sei se Carlos tamén, Hoxe vino paseando cerca da rodaxe. Non, home. Carlos non quere ser actor. Era broma. Tenche moito aprecio, non? Sí. Ele e a Aurora querenme moito. Son encantadores. Pois eu non manteño contacto con ningún dos meus profesores da facultade. Pois a min Carlos axudoume moitísimo cando estaba empezando. Sí. Hola, Carlos. Como? Vou agora mesmo. Que pasa? Era Carlos. Morreu a Aurora. Oites, Chano, mañán temos que facerlle unha entrevista ao director da película, O da película que están rodando aquí en Portugal. Home, claro, he pasado mañán outro produtor. Non será moita entrevista. Que va, hai que promocionar a película. Elo non é unha sorte que escolleran Portosas para rodar. Sí, supoño. Eu estive pensando en presentarme ao casting. Que che parece? Que boa idea. Ti tes boa voz. És guapa. Tes boa voz. Crees que teño algunha posibilidade de que me escolla? Claro. Home, tens que escoller unha boa escena e ensaiala ben. Eu, se queres, podo te axudar a preparar o casting. Vale. Que escena escollemos? Non sei, Romeo e Xulieta, 9 semanas e media, algo así, non?
Hola, chego tarde. Mete de rápido sintonía do programa. María, tes aquí unha carta para a sección de cancións dedicadas. Ola, que tal? Benvidos á nosa sección de cancións dedicadas. Hoxe empezamos cunha carta dunha ointe para Saxitario. Mima, escribiron de Ladislao. Ese sí que tiña aquí lo casting. Con esa voz que pon. Estou tan só, sinto un baleiro tan grande. Estimado Saxitario, oín a túa mensaxe pola radio. Creo que somos almas semelgas. Eu tamén me sinto soa e gustaríame coñecerte. Seguramente ti é o meu príncipe azul e podemos descubrir o amor xuntos. Queres coñecer a túa princesiña? Pon cita a través da radio e quedamos. Sempre túa, Brancaneves. Para que veñas mañá. Todo día coa radio, non? Quieta aí un par de sombras. Así isto parece unha discoteca, me vai ser un poquinho a vos. Almas xemelgas, oiches? O meu príncipe azul. A mí non me mires con esa cara do Yomol, eh? Que non é por ti, Evaristo. Era a canción que soaba na radio dedicou unha admiradora. Unha admiradora? Sí. Como non fora unha cormellenta, a ver que muller de Portosás che vai facer caso a ti. Brancaneves. Brancaneves. É que ven co 7. Claro que onde comen 2, comen 9. Non nome... claro, Brancaneves debe ser un nome artístico. Claro. Entón, a miña admiradora secreta debe ser unha actriz do equipo da película, non? Unha actriz de películas. Teño que mercar roupa e máis arranxar o pelo, que debe ser unha rapaz destas modernas, así, delicadas, eu que sei, destas de... Encantado. Non, así non. Hola, nena. Así mellor, non me variste. Ten brejón, Ladislao, que pareces un caldiño agreado, home. Non ves que pode ser a muller da miña vida? Teño que porlle unha cita a través da radio, que foi o que pediu na carta. Aí agora líjase pola radio. Pois chámalle onde pesquera. Igual hai algunha serea namoradiza, algunha faneca brava, algunha parrochilla. Un poema, mellor unha mensaxe así impactante, sublime, tipo... Cheguei onde a ti co meu desexo fervente. Que tal, gastadiño, tes o cerebro meado. Non, fervente non. Cheguei onde a ti co meu desexo. Himalaya. Para Carlos ten que ser durísimo. O golpe ten que ser tremendo. Inda que xa o esperaba. Aurora tiña unha enfermidade incurable. Prácticamente estaba na fase terminal. Tivo que pasalo mal, non? Os dous o pasaron mal. Probaron con canto tratamento había, pero ningún lles daba resultado. Daquela foi mellor que todo acabase antes da fase terminal. Desculpen que me meta. Non, se cadra ten razón, Pitusa. Últimamente as dores de Aurora eran insoportables e cada vez máis a miúdo. Carlos estaba desfeito por vela sufrir tanto. Nós tiñámonos que repartir entre 3 persoas para cuidar a meu pai. É que estaba enfermo? Supoño que dá algo parecido a da Aurora. Entre mamá, a miña cuñada e máis eu botábamos as noites enteiras en vela. Pois imaginade a Carlos facéndolle fronte a isto el só. O peor é pensar que todos os esforzos son inútiles. A Aurora quedabanlle 6 meses. Un ano, como moito. Foi mellor así, Berta. Por suposto, se Carlos necesita algo que non dubiden pedirmo, Que tal está, por certo? Máis tranquilo do que eu esperaba. De todos os xeitos, mellor que non nos deixe só demasiado tempo. Sí. Vou ver que tal está, vale? Tendes que xesticular moito, non? Ti, ven aquí. Fora. Despois, só aquel de pronunciar ben é estardes tranquilos e punto. Pero tranquilízate, ó. Ti sabes o que nos dicía Alain Delon? Que dicía? Que el tiña un truco para tranquilizarse. Un truco? O tipo comía chicle. Chicle, pois dame un chicle, a ver. Non che vou dar. E ti, que, mergacho? Ti tamén fará lo caste, non? O mellor acabas, eu que sei. Acabas facendo de Moisés, separando toda a hoja salgada de Portosás. Ai, que tropa leva o meu barco. A ver, empezamos. A ver, ti, queres ser o primeiro? Eu?
Eu non preparei nada, Se improvisa, contanos calquera cousa. Ti acórdateme do aquel da mirada, os ollos bichos e raja. Veña, veña. Bueno, a ver, eu pensei en interpretar o papel dun mariñeiro des que van nun mercante con madeira panameña cando hai borraxeira. Pero tamén podo facer como facía o DiCaprio cando se puña na proa do barco e pegaba un batacanazo ali contra un iceberg e pá, pues todo ali, todo. Vale, seguinte. Pero ainda non empecé, Seguinte, Oits, podíalle facer a prova este home, porque moi expresivo non é, pero a foto tena moi pintoresca. Moi ben, contenos algo. Veña. Non sei, díganos cal é a súa película preferida. Sí, emperatriz. Pase, díganos algunha frase que escoitara nalgúna película. Veña. Papá, deixa que Lassie quede con nós. Papá, deixa que Lassie quede con nós. Papá, deixa que Lassie quede con nós. Moi ben, deixo xa. Lle fajan caso, home, que o Melgacho é un pouco bromistero. E quen o fixo mellor? Xa os avisaremos. É lo que recollede xa, pero eu tamén quería facer o caso. Agora temos que marchar, volvemos pola tarde. Seguro? Comigo xa acabarían, eu. Trouxéchesme aquí a propósito. A igrexa é o mellor sitio para que ninguén nos moleste. Para que ninguén te moleste a ti, quererás dicir. Porque a min este ambiente non me cae. O que pasa é que ti xa dá a partida por perdida. A igrexa non é un terreo neutral, Amancio. É o teu terreo. Esos son desculpas de mal pagador. Ou pensas que lle dei unha propina a algún santo? E aínda por riba a alerxia que lle teño a esta humidade. A humidade tamén prexudica a túa estrategia Jurxenko. Por suposto que sí. Va, déixate de lerias. Se gasta o tempo de reflexión Rosmando, perde la vez. Parece que esqueciche las regras, amigo Amancio. 16 xogadas por hora, lembras? Ou o que é o mesmo, as primeiras 40 xogadas en 2 horas e media. Queres que che siga recordando o regulamento? Vais eche a forza toda pola boca. Veña, move. Tócache a ti. É certo. Pésoche moi histérico. Deixámolo quedar. Era boa. Queres mover dunha vez? Tócache a ti. E agora imos cunha mensaxe de Sasitario para Brancaneves. Estimada Brancaneves, o teu príncipe azul tamén te quere coñecer. O teu príncipe azul, como se pasa? Espérote na praia hoxe mesmo ás 6. Xa verás que sorpresa levas ás 6, Adislao. Non sabe o que che ten preparado a túa princesiña. O explotador de recadeiros caiu na trampa. Agora a segunda parte do plan. O final da vinganza. Que tal estás, Carlos? Ben. Agora xa acabou todo. Non sabe las que tivemos que pasar. Carlos, teñoche que dicir algo. Non sei por onde empezar. Pois empeza polo principio. Hai algo raro na morte da Aurora. O que? Nunha primeira análise do corpo atopei restos dunha sustancia química e... Non foi unha morte natural, Carlos. E teño que poñelo así no certificado de defunción. Impórtache se non falamos disto agora. Claro. Perdoa. Non te preocupes. Necesitas descansar. Por que non vas dormir un pouco? Xa descansarei cando volvo presencial. Carlos, ata mañá non vas poder trasladar o corpo da Aurora. Non podes axilizar os trámites? Oxalá puidese. Pero teño que facer unha análise máis exhaustiva. Por esa sustancia que atopaches? Sinto, de verdade. Non nos sintes. É a túa obriga. Fai o que teñas que facer. Gracias, Carlos. Ben, eu son Ladislao Couto, non? Bueno, nome artístico ainda non pensei, pero teño 37 anos, non se me botan,
A mañá dou 42, 40 e pico. Digamos que teño un físico versátil, non a máis espectacular. Ni que imaginar, parece recargable. Facer a materia non me fai mal, pero aquel da mirada non o ten. Vou facer Shakespeare, Hamlet, Ser ou non ser. Velaí o dilema. Que é mellor? Vale, Sinte. En inglés sí, pero non collín ben a motivación, pero se o... Aí está a miña tarxeta, mire. Este é o teléfono da casa. Aquí hai 3 para recados urxentes, e máis teño email. Correcto. Para o que faga falta, Vale. Supera aí eso, Evaristo. Ese fajo é o mellor conta con o. Aí sí. Boas tardes, don Castro. Isto impón de carallo, Señor. Dolle. 4 vellos mariñeiros, todos metidos nun bote. Boja, mariñeiro. Imos para Seleiro, xa se ve, San Roque. Os mariñeiros traballan de noite ca luz da lúa. Suficiente. Que tal, patrón? Eu vou facer de Robert De Niro, non? Na película Taxi Driver, cando o tipo está diante do espello e alucina, é prácticamente un monólogo, non é o que ten que... Moi ben. Fasme ti de espello, veña. Eu de espello. Pónteme aquí, aló. Ti estás mirando para min? Ti estás mirando para min? Estás mirando para min porque non hai ninguén máis. Lo estás mirando para min. Vaya, moi ben. Que lles pareciu, non sei, o aquel da mirada que teño, non? O relento. Aló, Unha choumiña, só algo? Eso é suborno, Veña. Pero que faz, Amancio? Se as brancas son as miñas. Ai, sí. É que estou moi canso. Levamos media hora sen mover unha peza. Estamos bloqueados nas nosas estrategias. Pois chegado a este punto, mellor é deixalo, non che parece? De eso nada. A miña variante Kasparov está en plena gloria. E por que non deixamos un pouco de gloria para mañá? De acordo. Deixamos a partida como está e continuamos mañán. Pero que conste que fui idea túa. Eu por min seguía. Ben, vamos a apuntar como quedan as xogadas. A min non me fai falta apuntar nada. Teño todo aquí dentro. No disco duro. Toma, Amancio. Non pensei que estivese aquí. Traio as partituras do coro. Deixeas por aí nun banco. Xa escollerei mañán. Ala, todo patas arriba. Iria. Hola, mamá. Estimado Sagitario. Iria máis fito, vinde aquí. Que pasa? E logo estes folios tan bonitos e perfumados? Son meus. Que casualidade. Hoxe chegounos á radio unha carta escrita nestes mesmos papéis. Claro, é que se compran en calquera sitio. Todo o mundo ten folios deste, non sabías, logo? Xa, pero non todo o mundo se chama Brancaneves. Ladislao un tacaño. Fixamos un recado e nin siquiera nos deu propina. E esta é a vosa solución? Pois sí. Podes dicir que é unha vinganza de nada, non? O que nos fixo a nós foi moito peor. Pero non vos dades de conta de que isto lle pode facer moito mal a Ladislao? Pois non. E que pensabades facer agora? Irmos a cita. E reírnos un pouco del, pero só un pouco. A ver, non se pode xogar cos sentimentos das persoas. Perdoa. Non lle dirás nada? Se yo digo ou non, xa o verei eu. Agora nós que facemos? Non, vos non fagades nada. Xa me encargo eu de facelo todo. Estás segura, Berta? Completamente.
Aurora morreu por unha sobredose de morfina. Suicidouse. A cousa non está tan clara. Chamei á inspección médica Para qué? para saber dende cando tomaba morfina, Aurora, E que che dixeron? que non estaba no seu tratamento. Entón, como a conseguiu? Carlos firmou a receita. Era o seu médico, non? Sí, pero firmou a receita xusto un día antes de morrer a Aurora. Demasiadas coincidencias, non? Nunca tomara morfina antes e o primeiro día que a consome morre de sobredose. Non sei, parece claro que se suicidou. Ou que Carlos lle axudou a morrer. Ti crees que Carlos faría algo así? Non o sei. Berta, ti pensas que Carlos lle inyectou a morfina a Aurora. Iso é un suicidio asistido. A morfina mal administrada pode ser letal. Por iso a inspección médica tenlles que dar instruccións moi precisas aos pacientes que se teñen que inxetar a si mesmos. Pero evidentemente, a Aurora non as necesitaba porque Carlos é médico. Claro. Pois se foi Carlos quen lle administrou a morfina é eutanasia. Terei que falar con ele. Intenta que non pareza un interrogatorio, por favor. Sí, non te preocupes. Gracias. Os da película, che, quedaron completamente apirolados ca miña interpretación. Ese papel é prácticamente meu. Non te pases, Non te pases que ainda falta moita xente para facer a prova. Tranquiliño. Pero ti non te preocupes, xa lles direi eu que che dean un papel de extra dos de primeira aparición. Aparición. Ela. Apareciu-me a min, que actuabas demais, claro. Que actuaba eu demais? Ela. Que actuaba eu demais? E logo aquela vez que rexeitei unha... Aburiño, que rexeitei unha película de protagonista porque me obrigaban a cortar a melena, tamén actuei eu demais? Corriolo. Xa foi. Mira, para actuar demais, mira que xeito Quere teñen dicir que estamos os a bordo? Completamente. É a primeira vez que estou a soas cun home a medianoite en alta mar. Non ten por que preocuparse. O garda avisaranos se aparece o iceberg. Non é polos icebergs. Pero hai certos homes que intentarían aproveitarse dunha situación así. Está madulando. Ora, Ladislao, Hola, que fas ti por aquí? Eu estaba apañando cuchas porque eu colecciono, non sabes? Xa. Non verías por aquí un home, non? A quen? Nin sei quen é, sei que chamou á radio e que dicía que se chamaba Sasitario. Sí, vaya nome, non? Sí. É que verás, teño un recado para el. Que estaba citado aquí cun ointe da radio. Un recado, dirás ti, a min que me importa, non? Por curiosidade, é tarde xa. Verás, é que, sí, xa se me está facendo tarde. Se che deixo o recado, daslle o ti da miña parte? Sí, muller, faltaba máis. Tomo nota. Que lle dixo? Dille que Branca Neves non vai poder vir. E cando pode, entón? Que non vai poder nunca. Non? E por qué? Ladislao, é un asunto delicado. Sí, xa, pero a mí non me dixo que lle podo dicir que lle dixo a este home. Non? Dille que Branca Neves xa está comprometida. Como que es que está comprometida, dis? Pois se te pos ti así, non sei como se vai poñer el cando saiba. Sí, tes razón. Fájome unha idea, pero... Sí. Outro recado máis? Sí. Que Branca Neves di que foi bonito mentres durou. Mentres durou. Que a perdoe. Ademais, as cousas poden cambiar, nunca se sabe. Nunca se sabe.
E dille tamén a ese home que Brancaneves segue pensando que son almas semeljas, vale? Vale, vai tranquila, que xa yo dixo. De que quere falar comigo? Carlos, este é un asunto bastante desagradable. A morte de Aurora, claro. Sí. Vostede dirá. Verá, teño que lle facer algunhas preguntas. Adiante. Mire, o informe de Berta revela que Aurora morreu dunha sobredose de morfina. Entendo. Só hai dúas posibilidades. Suicidio ou eutanasia. E que quere saber? Se vostede lle puxo a inyección a Aurora ou se inyectou ela mesma. Estou obrigado a responder a iso. Non. Entón prefiro non responder. De acordo. Carlos, tería que iniciar unha investigación e solicitar unha autopsia. Faga o que teña que facer. Permaneza a localizarlo os próximos días, vale? E chame ao seu abogado. Non se preocupe. Estarei localizable. Carlos. Sinto moito que teña que pasar por isto. A ti o que che pasa é que lle tes medo á miña reina. Pero ti sabe lo que é a estrategia en dúas fases? Non. Pois daquela cala. Cala. Tramposo! Eu non movín as fichas. Non, que va. Debeu ser los San Roques en Can. Fuches ti. Como sabías que non apuntei as xogadas, e pensabas que ías que ser a partida. Veña, Mancio, ti moviche las fichas, recoñéceo. A culpa é miña por fiarme de ti. Eu non tiña por que facer trampa. Estaba ben posicionado. Estaba a punto de avisar o Xaque. Estabas atrapado pola miña variante Kasparov. Moi ben. Se tan claro tes, por que non empezamos outra partida? Cando queiras, 30 se fan falta. Pero esta vez en terreo neutral. Dime onde. No xulgado. Non me quererás denunciar por isto. Non, pero o xulgado é terreo neutral. E Andrés pode nos servir de testemunha. De acordo, pois ao xulgado. Pois vamos. Pois veña. A ver, o seguinte. Hola. Eu preparei un anaco de consalles a rachar de cando Toni Curtis leva a Marilyn ao yate. Cando lle dixan a Paula que o papel é para min, vaise tirar ao mar, pero a bomba, Empezo xa. Quere dicir que estamos sós a bordo? Completamente. É a primeira vez que estou a soas cun home a medianoite en alta mar. Non ten por que preocuparse. O garda avisaranos se aparece un iceberg. Non é polos icebergs. Pero hai certos homes que intentarían aproveitarse dunha situación así. Está madulando. Estou segura de que vostede é un cabaleiro. Bravo, bravo, fantástico. Sí, de verdade. Vanche dar un papel feminino a Paula. Xa sei a quen lle teño que comer os morros, che. Agora mesmo preparo o contrato. O papel é teu. Como te chamas? Paula Couto. Non, ti non. O rapaz, como te chamas? O papel é teu. Os morros vai ter que comer o meu curmán. El só está aquí para axudar, non quere ser actor. Pero que dis, será un actor fantástico. Está seguro? Os papéis estes son secundarios. Os principais aínda non os tendes colocados. O único actor que necesitamos, e xa o temos. O único actor. O único actor. Juan. Eu quería pasar pola experiencia do casting, non? Pois xa está. Polo que vexo, a experiencia non foi moi boa, non? A que non? Diz que é un papel breve, pero fundamental pro argumento. Pasa de min. Sí que teño, como me dixo? Ai, sí, glamour. Glamour? Saberás ti o que é o glamour. Ten o glamour ti que ten unha faneca no rabo, che. Sinto que non che deran o papel. Sintes. Papel quería eu, non ti. Actor. Diga. Hola, Berta. Precisamente quería falar contigo. Carlos está en Santiago. Como?
como morreu? Vale, agora vou, Veña, tranquila. Andrés, Florencia máis eu queríamos pedirche un favor. Agora non podo, don Amancio, de veras. Xa os atende Pitusa, Só un segundo. Por favor. Que fan co tabuleiro do xadrez? Levamos 3 días intentando xogar unha partida, pero é imposible. Empezamos no bar e non había maneira de concentrarse. Trasladámonos á igrexa e ali, polo que se ve, as pezas móvense soas. Así que decidimos xogar aquí, no xulgado, e pedirlle a Andrés que exercese de testemunha. Verá, don Amancio, a peza na igrexa movineu. Vostede. Pero, muller, pero como se lle ocorreu facer tal cousa? Perdoen, pero non me puiden resistir. O seguinte movimento estaba tan claro. E ti dicías que fora eu. Ti pensache lo mesmo de min. O peón branco podía ser capturado polo peón inimigo ao avanzar unha casa. Sí. E como resolve o peón negro? Durante colócase na casa que salta o capturado, don Florencio. Comer ao paso é un movimento básico. E despois o peón negro chegaría á 8ª casa, é dicir, coroaría. E, polo tanto, podería o cambiar por outra peza que escollese. Calquera menos o rei. Claro, eso mesmo pensaba facer eu. Só había que sacrificar algunhas pezas, poñer en práctica 2 gambitos. As negras cambian de posición e xa que mate. Se queren, xógolles unha partida. Vostedes 2 contra min. Que lles parece? Agora non, Pitusa. Temos moito que facer. Non nos gusta usar. E logo a súa partida, que? Deixen en táboas? Sí, vai ser mellor que sí. Sí, por unha vez vouche dar a razón, Amancio. Outro día, Pitusa. Ata logo. E na sección de cancións dedicadas de hoxe imos dar paso á primeira chamada. Hola? Hola, son Saxitario. Contanos, Saxitario. Queríame despedir de Brancaneves. Adiante. Brancaneves, o destino quixo que o noso amor fose imposible. Por unhas horas fixeches meter esperanzas de que a súa idade desaparecera. Pero estaba claro que non éramos un para outra. Agora xa nada ten sentido para min. Os menseres, os solpores, os contenciosos administrativos. Saxitario, escuita, tes que pensar que a vida segue. Para que? Pois porque moitas Brancaneves esperan coñecerche. A min gustábame esta. E ni siquiera puiden coñecer. Que noxo de vida, po. Saxitario, segues aí? Sí, que necesitaba contarlo a alguén, entendes? Para iso estamos. Podolle dedicar unha canción a Brancaneves? Por suposto. Poñede aquel fado tan bonito que puxestes outro día así. Ei, que ei? Esperando noticias da túa faneca secreta, non? Non, non sei cara lle fun así, tabo. Delle plantón. Ajá, fixaches ben. Haberá que traballar algo, Sí, estaba escuitando na radio a historia dun home desesperado. Un home namorado dunha muller comprometida, mía ti. Se é o malo das mulleres, que están todas en veda. Estaba desesperado, Ni siquiera chegou a coñecela, fixe. Tampouco nada perdiu, Perdiu a ilusión, pareseche pouco. Agora terá que recompor a súa vida. Ti sabes o que é eso? Non. Pois se cadra metes nun convento e non volve ver a luz do sol. Convento. Así saen curas a patadas, me caginá. Ou tirarase a bebida, ou volverase misóxino, ou que sei. E dis que... E dis que coñeceu na radio, non? Sí, xa sabes. O típico, rapaz coñece rapaza, dedica as súas cancións, quedan, ela mándalle unha recadeira á praia, o típico, a historia de sempre. E cando hai que pagar por anunciarse na radio? Pagar. É por saber, non vais pensar que eu... Que hai? Non, é de balde, é gratis. Gratis de balde? Sí. Que hai? E cando se suicidou? Onta noite. Estás ben? Atopou unha asistenta. Deixou esa carta para nós. Que di? Que el foi o que lle inxectou a sobredose de morfina.
consentimento dela. Bueno, sabía que a enfermidade de Aurora non tiña solución. Os dous decidiron acabar co sufrimento. Podo che preguntar algo? Sí. Se Carlos non estivese morto, instruiría o caso? Berta son xuiz. E a eutanasia é un delito. Pois eu no seu lugar faría o mesmo. Non, poide que eu tamén o fixese, pero segue sendo un delito. Hai que ter moito valor. Acaba de ler a carta, anda. Sen Aurora todo é insoportable. Sabía que non podería seguir cando ela non estivese. Ninguén ten a culpa. Carlos xa o tiña pensado dende o principio. Pero Aurora non o sabía. Ainda che dou. Que alivio. Que tal, mellor? Moito mellor. Vounos botar en falta. Berta, ti farías algo como o que fixo Carlos? Quero dicir, faríalo por amor. Sí. ¡Acción! Corten, máis entusiasmo. É que ti, mira para aí que maneira de saudar. Ten un xeito no cu, ten que facer de machote, parece unha señorita, che. É porque crees que non nos contrataron a nós, porque non temos a delicadeza esa del. Máis entusiasmo, Chano, toma de. ¡Acción! Veña, dalle caña. Corten, valeu! Arrasaches, tío. Daquela, xa non estás enfadada? Claro que non. Estou orgullosa de ti. A onde chega ese orgullo? Porque podíamos ir cear orgullosamente esta noite. Ai, pois mira, ti esta noite estou ocupada. Non ves? Vas unha parvada xa. Ala, contratos. Este rapaz vai necesitar unha xente, Pero que ti estás como a un cabás, non? Este non se safa, este eche flor dun día. É como diría o meu amigo Alain Delon, un bluff. Diría. Unha ovelliña. Oi, director, amiguinho, que? Onde imos facer o seguinte plano, che? Na Patagonia. Ai, que cara. Como que na Patagonia? É que aquí xa acabou a rodaxe. Só facían este plano, por tazás. A daquela tina máis que tienes de facer así como? Sí. Ai, pois, comigo non contes, Alá, Que non conte para qué? De xente, entendes? Eu levo as estrelas, non levo xente que fai así coa man. Descansa. Pero seguro que nin sai na película nin nada, home. Daquela merdiña esta era a gran película que ian facer por Tosar. Polo visto, sí. Mi madriña, por iso lles botei unha man ali no petróleo co casting máis co carallo do casting. Pois eu, que ia investir cartas nela. Moitas gracias por todo. Xa mandaremos unha copia. Oiches, mandar as dúas, non? Claro, outra para min tamén. É máis unha postal, home. Da Patagonia. Non podemos sair na película, non? Imos lle tomar. Oi! A tomar a Tira, padilla. Veña que chove. Vai chover. Se alguén quere dedicar unha canción ou nos quere contar a súa historia, pode o facer a través dos nosos teléfonos. Temos outra chamada. Hola? Hola. Gustaríame saber se nese programa hai mulleres. Queres coñecer unha muller? Ajá. Outra alma solitaria que busca compañía. Gustaríame encontrar unha muller que fora de mover, guapa, limpa, lista, con cartos e con terras. E ti que ofreces? Eu non son grande nin pequeno, pero teño un traballo. Honrado, Seguro que hai moitas mulleres que queren coñecerche. Algo máis? Non, moitas gracias. A ti por nos chamares. E outra cousa, que pode ser que non este en veda, a máis que non se meten nos meus aqueles, me caginá.